Boas tardes, hoxe estou aquí ca miña nai e imos facer unha receita moi popular aquí en Galicia, que creo que é a sobremesa máis popular aquí, que son as filloas. filloas. Ben, pois hoxe imos preparar a receita das filloas. As filloas tradicionais de Galicia fanse como sobremesa, especialmente en época da matanza. Hai unha forma de preparalas que é as filloas de sangue. Lóxicamente, hoxe non estamos aquí facendo a matanza e non imos poder facela, pero si é un dato curioso porque fora daqui eu polo menos nunca vira facer filloas de sangue. Bueno, imos prescindir dese ingrediente, pero imos preparalas pois a maneira tradicional. Así que, bueno, vamos a ver como podemos facela o mellor posible, porque a avoa de Catalina, que é a experta nesta sobremesa, non está, pero imos intentalo. Para esta receita imos empregar 3 ovos, 250 gramos de fariña, leite, azucre, un pouco de aceite e auga. Pois comenzamos. Imos alá. Imos empregar un bol que xa é para bater especialmente, pois comezamos polos ovos. De momento temos os 3 ovos no bol. Agora o momento de botar a fariña. 250 gramos. Como vedes, é unha receita bastante sinxela. Agora imos por No vaso medidor o leite, que son unos 300 mililitros. Un pouquiño máis. Sí. Un pouquiño máis. Bótalle. Moi ben. Xa vedes 30 centilitros e botámolo. Ben, pois agora hemos engadido un pouquiño de auga, porque o truco para facer as filloas é que a masa sexa moi fina e para iso temos que diluir un pouquiño máis a masa. Así que imos botarlle un chisquiño de auga. Eu penso que así chega. Bótalle. Botamos a auga. Vale. Moi ben. E agora tamén imos botarlle un chisquiño de aceite. Chorrito de aceite de oliva e, por suposto, como filloas e unha sobremesa doce, pois temos que botarlle un pouco de azucre. Bótalle máis ou menos 3 culleriñas pequenas que equivaldrían a unha culler sopera. Ben, pois xa temos todos os ingredientes da nosa receita. E agora só falta bater. Bueno, pois imos alá, veña, imos tapar. Imos misturar ben todos os ingredientes coa batidora. Normalmente tamén poderíamos facelo a man, pero, bueno. Así é moito máis fácil. Sí, máis sinxelo, seguro que queda mellor. Sí, eu penso que xa pode valer. Ben, pois agora xa temos feita a masa das nosas filloas. Agora falta a parte que é máis longa, porque temos que botar moi poquinha masa para que queden moi finas e darlle esa volta nunha tisola. Ben, pois imos alá.
imos comezar a facer as filloas. Aquí temos a tixola que imos empregar. Imos comezar botando un pouco de aceite, cubrindo toda a tixola para que non se peguen as filloas. Xa está. Aquí temos a masa das filloas e imos ir botando pouco a pouco. Ben, en canto o aceite este quente, pois imos proceder a botar máis ou menos unha culler non enteira para que queden finiñas, e o importante é estender ben a masa pola tixola para que cubra pois a totalidade da tixola. Cando empece a callar, pois daremoslle a volta e esperaremos a que se donen tamén polo outro lado. Eu penso que xa podemos botar. Veña, anímaste a facer a primeira? Veña, Cata. Boto eu? Veña, dalle ben, así, que queden ben finiñas. Vale, posa a sartén para que a masa vaya facéndose. É importante ter unha espátula cerca. Bueno, non ha quedado tan redonda porque non son unha experta ela, pero é o que se pode. É a primeira, despois, como vamos ter que facer moitas, despois imos mellorando. A primeira sempre sae peor, pero non pasa nada. Seguro que está boísima. Que xa podemos dar a volta. A ver. Pois hai que esperar un pouco. Hai que esperar un poquinho máis, sí. A ver, déxame probar, a ver. Xa case o temos. Moi ben. Xa temos que ir vendo que vai despegándose a masa da tixola e podemos ir metendo a espátula e xa damoslle a volta e xa temos a nosa primeira filloa máis ou menos feita. A segunda prometemos que vai sair mellor. E a ti gustanche as filloas? Moito, pero sobre todo o meu irmán. Ah, sí, é verdade. Pero eu penso que o que lle gusta máis a tu irmán é botarlle Nutella, Nutella as filloas, non sei que lle gusta máis. Mais que filloas con Nutella, toma Nutella con filloas. Sí, eu penso que tamén. Pero as filloas tradicionalmente pois se toman con azúcar. Con azúcar, como era a tradición, sobre todo é un postre típico na nosa zona das Matanzas. Toda a familia pois untábase ese día e de postre sempre había filloas. Eu cheguei a probar as filloas de sangue, que son oscuras, pero estaban ricas. Eu creo que xa está. Sí, pois veña. Aquí temos a primeira filloa. A nosa primeira filloa. Imos con a segunda, veña. Unta un poquinho de aceite na tixola para que non se pegue. Moi ben. Imos alá. Vou a intentar. A ver que pasa. Vale. Esta está quedando máis liña. Moi ben. Pois veña, ahora, paciencia. A esperar. A ver que pasa, Eu penso que xa está. Ahora a tixola está máis quente. A ver, proba se pode despegarla. Veña, moi ben. Veña, que xa temos a segunda. Eu penso que vamos poder comer toda a fin de semana filloas, Eu penso que esta xa temos. Ben, pois xa case temos as nosas filloas feitas. Estamos xa rematando a masa que fixemos. Imos botar a última.
Un pouquiño máis. Esa, casi, casi. Esta. Bueno, pois xa rematamos e vos presentarvos o noso plato de filloas. Ten moi boa pinta. Así que nada, lembrade que sempre é moito mellor facer as sobremesas caseiras, con ingredientes naturais. E con pouco azucre. Moi ben, Moitas pois gracias. nada. Adeus. Ata pronto. Adeus.